2024 chega ao seu fin. E dende PEC imos facer un repaso de todo o noso traballo durante todo este ano. Sabías que somos a oposición que máis propostas presentou? Aquí van os números. Agora o veremos detalladamente. Aquí están as mocións e rogos que presentou PEC e que foron aprobados no pleno. Pero atención, a maior parte destes acordos están guardados nun caixón sen executarse. Aquí están as mocións e rogos que presentou PEC no pleno e que foron rexeitados. Conclusión: cando non rexeitan directamente, fan ver que aceptan pero non executan nada. Este tipo de actitude por parte do goberno demostra unha falta de compromiso coa cidadanía. As boas intencións non serven de nada se estas non se transforman en feitos. Tamén fixemos algunhas preguntas incómodas sobre os custos das xuntas de goberno, irregularidades nos contratos, sobre a comida de corpus, que deixaron respostas ambiguas con moitas dúbidas no aire. En resumo, 2024 foi un ano de loita constante. Somos a oposición que máis propostas elaborou, con 43 intervencións no pleno. Seguiremos defendendo o que importa: saúde, educación, vivenda e un emprego digno para todos. Grazas por acompañarnos este ano. Seguimos loitando este 2025. Feliz ano novo!